Galicia. Para formular a proposición non de lei, ten a palabra a señora Martínez García. Bo día, presidente. Bo día, señoras e señores deputados. A Serra do Galiñeiro é un lugar natural que comparten os concellos de Vigo, Gondomar, Mos, Porriño e Tui, e que alberga o Parque Natural do Monte Aloia. Nel destacan os seus valores naturais, xeolóxicos, biolóxicos e paisaxísticos, culturais, históricos, arqueolóxicos, etnográficos e socioeconómicos, aproveitamento sustentable e rendible dos recursos do monte, actividades de lecer e deportes de natureza. Unha empresa multinacional, un bono capital, ten solicitado a Xunta de Galicia autorización para facer catas na Serra do Galiñeiro nunha superficie de 100.000 metros cuadrados, co obxeto de buscar minerais raros empregados na fabricación de componentes relacionados coa electrónica ou coa telefonía móvil. A realización deste proxecto de investigación prevé traballos de catas e avaliacións durante 3 anos nunha zona de monte nos concellos de Mos e do Porriño. Uns 40 colectivos sociais teñen presentado xa emendas a este proxecto que tería un enorme impacto ambiental, paisaxístico, humano e social na zona se finalmente se cumpre o obxectivo final, que non é outro que a explotación dunha enorme mina a ceo aberto, como xa se está tamén a propoñer facer en Corcoesto, que ten unha gran repercusión social tamén a través de numerosas protestas. Un dos problemas que presenta este tipo de minería que se pretende levar adiante na Serra do Galiñeiro é que necesita remover un gran volumen de terra para conseguir moi pequenas cantidades deste tipo de elementos, con un gran impacto ambiental. Entre estes metais raros están o itrio, o escandio e minerais do grupo dos lantánidos. Estes minerais que se cobizan se topan en moi pequeniña proporción na natureza e en moi escasos lugares do mundo. A súa explotación principal topase en África e esta explotación está ligada a conflitos bélicos e a unha explotación en condicións de auténtica escravitude por estas empresas as que hoxe a Xunta, o Goberno de Galicia, pretende darlles entrada a este país para que sigan a escravizar tamén os traballadores e as traballadoras galegas. Moi recentemente se puxo de manifesto, ademais, que ademais dos problemas xa detectados oculares, dermatolóxicos e respiratorios nos traballadores destas minas, aparecen outros problemas graves relacionados tamén coa saúde, como son problemas de cancro, xa que estes elementos se topan combinados con elementos radioactivos, como poden ser o uranio ou o radio. As consecuencias de autorizar no futuro próximo na Serra do Galiñeiro este tipo de minería a ceo aberto poden ser catastróficas e de consecuencias irreparables, ademais de ter unha nula rendabilidade social ou económica para a zoa, beneficiando só a empresa extractora que unha vez esgotados os xacimentos levanta a maquinaria e se marcha. O efecto sería terrible, non só a nivel paisaxístico, sino medioambiental e social, porque as cuadrículas mineiras sitúanse incluso en riba de varios núcleos urbanos habitados, que, por certo, loitan tamén contra a instalación dun parque eólico na zona. Os ruidos, o pó, o movimento da maquinaria pesada degradarían a calidade de vida dos veciños e veciñas destes concellos, vulnerando, ademais, a ordenación urbanística dos concellos afectados e atacando a protección do solo rústico e o monte comunal. A zona ten características únicas na península, con rocas peralcánicas ígneas de idade ordovícica, é dicir, de hai 482 millóns de anos, e aporta un rico patrimonio xeolóxico, neis de rieptita nos cumes altos da serra, valores tectónicos únicos no mundo, formación xeomorfolóxicas como a cova da Vecha, en Vincios, os milagres da Trapa en Cabreiros, cavidades no monte como os derruídos en Vincios ou a Lapa da Moura en Vilas Morgadáns. Pero tamén ten un gran patrimonio arqueolóxico, como as mámoas de Chan de Prado, Chan de Moutas e Bromús, petoglifos de Santa Lucía e Auga da Laxe. Estos últimos formados por 4 grupos de petoglifos con representacións de alabardas da Idade de Bronce, que son as de maior tamaño de Europa, ademais de
ter 26 inscripcións de armas nuns 4.000 anos de antigüedade que están consideradas das máis importantes de Europa. Restos da fortaleza do Galiñeiro que ofrece unha espectacular vista sobre a ría de Vigo, Bayona, Gondomar e o Val de Louriña. Muiños naviculares de Santa Lucía e o Penedo de Pías. Muiño rupestre de Aguas da Laxe. Un patrimonio etnolóxico na terra do Galiñeiro queda acreditado pola presencia do muiño da Maquila, rodeado dunha velea que forma un bosque de gran frondosidade e importante biodiversidade. Seis muiños tradicionais no río Vilaza, presas elevadas. Os ríos Miñor, Vilaza e Zamáns discurren polas súas ladeiras. Este último, Zamáns, xunto ás aguas subterráneas da propia serra, son as que alimentan o encoro de Zamáns e as aguas da traída potable da veciñanza de todo o seu contorno. A explotación acabaría afectando estes cursos fluviais, un risco que ten precedentes nunha mina semellante en China, onde as toxinas resultantes da explotación acabaron envenenando agua, cultivos e habitantes. Do seu valor biolóxico podemos destacar o Narcissus ciclamenus, o Narciso Mayo, especie protexida patrimonio natural da Serra do Galiñeiro, hábitats de breixeiras húmidas atlánticas de Ericas, catalogados pola Directiva Europea 43/CE como hábitat prioritario, hábitats de interese comunitario como as breixeiras secas e os pastos en superficies rochosas, fauna de escasa presenza en Galiza como a azulea papuda e a sarmanganta e a rapa tilonga, que ademais está en perigo de extinción, greas de cabalos de monte galego, raza autóctona en perigo de extinción e protexida polo Real Decreto 1682/1977. Por outra banda, o seu valor social é innegable: pastoreo de gando libre, curros, actividade de lecer como senderismo, recollida de cogumelos e deportes ao ar libre como a escalada. Para rematar, son a breve referencia ao seu valor paisaxístico. A súa cima permítenos gozar dunha vista de toda a área metropolitana de Vigo, o Val Miñor, o Val do Louro e ata o Océano Atlántico. En resumo, a posta en marcha deste proxecto da mina Ceo Aberto suporía unha mostra típica de economía de rapiña, propia dos países colonizados, do Terceiro Mundo e a desaparición física da propia Serra do Galiñeiro. E con elas, todos os seus valores, destos paisaxísticos, patrimoniais, culturais, etnográficos e medioambientais. Un grave problema, ademais, de saúde pública, un enorme risco de contaminación das augas que bebe a poboación, tanto de Vigo como de Porriño, Mos, Tui e toda a área afectada pola mina que se pretende abrir na Serra do Galiñeiro. Obviamente, a xeración de valor engadido non sería unha cuestión a valorar nesta explotación, xa que os beneficios desta explotación nunca quedarían en Galiza. Os beneficios desta explotación se marcharían coa propia empresa Umbuno Capital para Sudáfrica. Por todo isto, e dada a gravidade que pode supoñer que a Serra do Courel e, por extensión, para Vigo, Gondomar, o Porriño e Mos, esta autorización desta explotación, solicitamos que non se leve adiante, porque parece que o Partido Popular só ten un plan para Galiza, e é convertirlo nun país do Terceiro Mundo explotado por multinacionais. Queren deixar este país desnudo, este país sin futuro, un país onde ven o capital estranxeiro a sacar a riqueza, a explotar, a destruir en marcha. Marcha deixando solo miseria, contaminación, enfermedades. Ese é o futuro que o Partido Popular pretende para Galiza. Non hai outra visión de país. Nos orzamentos que se presentaron para o ano 2013 non hai ninguna aposta estratégica por parte do Goberno de Galicia, salvo a explotación mineira por empresas foráneas. Polo tanto, eu solicito o Goberno da Xunta e a Alternativa Galega de Esquerda solicita a inmediata paralización de unha mina a ceo aberto na Serra do Courel, da Serra do Galiñeiro. Por saúde. Por saúde, por futuro, por non ter a Galiza colocada na cola da Unión Europea, que solicitamos que den marcha atrás e non permitan as catas na Serra do Galiñeiro. Moitas gracias. Gracias, señora Martínez.
Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, señor Adán.